Boa noite, damos comezo á sesión ordinaria do pleno do día 13 de febreiro do 2025. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión ordinaria do 9 de xaneiro do 2025. Alguna cuestión para a acta? Votamos, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 2, toma de razón dos decretos da alcaldía ditados entre o 30 de decembro de 2024 e o 7 de febreiro de 2025. Son preguntas sobre decretos? Sí, eu tengo referencia, sí. No turno de rogos hai preguntas. Nos decretos, xa non che pedimos que des cuenta deles, que os leas, pero habrá que, podremos, por lo menos aqueles que consideramos importantes, mencionalos. A opción de dar conta dos decretos ao pleno é para que teñamos conocimiento do pleno, non basta o feito que nos cheguen por correo electrónico. Vale, pois son rogos, son preguntas... Non é un ruego, non, era simplemente un comentar sobre un decreto. Pero bueno, deixo para a súa pregunta, non pasa nada, queda por nós. Vale, punto 3, moción do Grupo Municipal... Eu queria facer unha dos decretos, non sei se era o mesmo, se levantei a man. Desculpa. Non, non sei se era o mesmo decreto, que era o decreto ese do 33. Sí, eu o mismo tamén. Creo que se teño feito máis preguntas sobre os decretos neste punto, pero bueno, non sei. Vale, para a organización da acta, facemos as preguntas xuntas. Vale, punto 3. Moción do Grupo Municipal do BNG para o desistimento e arquivo do proxecto de explotación mineira. Bueno, tenemos aquí esta moción sobre a miña, outra moción máis, despois de rematar o plazo para a presentación de alegacións e, por tanto, a exposición pública do proxecto, non? Analizando, pois, como analizamos o proxecto, evidentemente, non? E de todas as eivas que fomos vendo, o que vimos a solicitar ahora aquí é que creemos que este é un proxecto que hai que desestimalo e arquivalo, que vimos a pedir a moción. E por que decimos isto? Bueno, porque basicamente hai unha serie de deficiencias no estudo de impacto ambiental que algúns deles se falaron aquí, non son algún motivo que trouxemos, pero neste caso concreto queremos centrarnos nun moi importante que é os efectos sobre a saúde das persoas, non? Resulta que este proxecto, curiosamente, cando fala das emisións á atmósfera, non de todas aquelas partículas que poden causar problemas, é moi curioso que solamente avalía algunhas desas emisións, algunhas desas partículas da atmósfera, non? Cando por lei ten que analizar todas as partículas que poden causar dano na saúde das persoas, non? E entón resulta que atopámonos con que dos 17 ou 18 partículas que se van, que a empresa recoñece que vai emitir a atmósfera, non avalía, por exemplo, nin os efectos do cobre, nin do zinc, nin do mercurio, nin do selenio, nin do xofre, nin do ferro, nin outros compostos de moito tipo. Co cal, evidentemente, non sabemos cal vai ser os efectos sobre a saúde de todas esas partículas. E ollo, porque estamos falando dunhas cantidades moi considerables. Estas partículas normalmente clasificanse en un tamaño, PM10 de menos de 10 micras ou PM2,5 de menos de 2,5 micras, e o tamaño non é unha tontería, porque canto menos tamaño teñan, máis prexudiciais son, porque máis difícil teñen o corpo humano, digamos, de filtralas e, por tanto, máis as incorporan, incluso pola vía, digamos, respiratoria, non? E cando digo que falamos dunha cantidade moi importante é porque, por exemplo, as partículas estas PM10 sería, según recoñece o propio proxecto, máis que calquera outra industria galega, sería a emisión anual. E as de 2,5 pois é equivalente a 34 complexos industriais que hai en Galicia neste momento, é dicir, falamos de cantidades absolutamente importantes. E, ademais, recoñece que hai un aumento da emisión destas partículas respecto ao ano 2017. Mira, ti por onde, aquí descubrimos onde está unha das diferencias do proxecto que tanto cacarea a empresa respecto ao 2017. Pois este é un deles. As partículas estas PM10 aumentan un 57%, é dicir, casi a mitad máis, e as PM2,5 un 17%. E, ademais, outra cosa curiosa é que eso todo está no proxecto. Curioso porque, comparado coas emisións que se declaran nesta mesma empresa en Río Tinto, sendo a Río Tinto unha explotación que é prácticamente case o doble que a que se prevé aquí, pois a emisión das partículas que se analiza, pois algunha delas multiplícase por 4.000 veces máis, outras 167 veces máis. É dicir,
un proxecto máis pequeno resulta que emite ao aire partículas moitísimo máis cantidad de partículas que outros proxectos. E estas partículas, todas as que estou falando, son partículas que causan problemas de saúde moi severos. Iso está estudado, analizado, que normalmente teño un médico, o presidente da súa Sanidade Pública, que denunciou, non? Problemas de moito tipo, non? E non é unha cuestión de alarmar por alarmar, non? É unha realidade, problemas vasculares, problemas respiratorios, en algúns casos poden chegar a ser cancros, incluso problemas de ictus, é dicir, problemas serios e severos. E até aquí que resulta que a empresa só non analiza unha parte deles e non analizou. O cal para nós, evidentemente, é un erro insalvable, témolo claro, insalvable. Porque, ademais, a Organización Mundial da Saúde calcula que a contaminación ambiental é un dos problemas máis serios de saúde, e incluso calcula que a emisión destas partículas está ao mesmo nivel de morbilidade, é dicir, de efectos de enfermedades das persoas que o tabaquismo. O sea que todos os que vivimos ou andamos alrededor da mina, vamos a ser todos fumadores pasivos, non? Porque ademais é outra cuestión importante tamén respecto á emisión das partículas, é dicir, non se estuda, polo menos o que aparece no informe, os estudios, digamos, de dispersión das emisións, xa son estudios caducos, vellos, que xa non se utilizan agora. E se hasta aquí chega o polvo do Sáhara, non creo que non é que exagerar, se decimos que as partículas que salgan da mina van a estender por unha zona moi amplia, non van a quedar solamente na mina, vai a depender evidentemente das condicións atmosféricas e do aire, non? E dentro de todas estas partículas hai unha moi peculiar que é o arsénico, que é un componente moi peligroso, que no proxecto falase de que se vai multiplicar con respecto ao ano 2017 por 667 veces máis. E o arsénico é un elemento peligroso, de feito, que afecta moito as persoas, por suposto, pero ao gando, e ao gando de leite. De feito, hai un estudio do Ministerio de Agricultura, que fixo en Ávila, porque resulta que, analizando por que enfermaban tanto as explotacións de gando de bovino de leite nunha zona, e resulta que ao final descubriu que era precisamente polo arsénico. Porque o arsénico é bioacumulativo, ainda que sean pequenas cantidades, vai a auga, e as vacas de leite, a cantidade de auga que teñen que beber todos os días, resulta que ese é un efecto multiplicativo. E iso, há máis estudios feitos da Universidade de Wisconsin, é dicir, son estudios científicos feitos que demostran que isto é un problema real. Entón, nunha zona agrogandeira como é Touro, nunha mina que está pegada a grandes explotacións gandeiras, eu creo que este efecto non é un efecto precisamente secundario, é un efecto moi principal, que logo se incorporará, por suposto, ao leite e chegará a todo, non? Entón, claro, todo isto queda no algo. E todo isto, ademais, incumple a legislación, porque o Tribunal de Justicia da Unión Europea, o ano pasado, a mediados do ano pasado, precisamente sobre unha cuestión en litixio sobre as emisións industriais, se deben ser ou non deben ser analizadas, conclúe unha sentencia claramente dicindo que as autoridades competentes deben ter en conta todos aqueles contaminantes que sexan obxecto de emisións científicamente recoñecidas, ademais das sustancias contaminantes previsibles á luz da natureza do tipo de actividade industrial. É dicir, que é obligatorio, por lei, por unha sentencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea, que todas aquelas sustancias, todas aquelas partículas que se emiten en calquera actividade deben ser analizadas. O cal non se fai neste proxecto da mina de todo. O cal para nós invalida esa de raíz este proxecto, porque ademais estamos falando de efectos sobre a saúde das persoas, que eu creo que é o primeiro que temos que protexer sempre, non? Vale, entón, bueno, como dicía, ademais tampouco o sistema de dispersión que utiliza xa está caduco, non se utiliza, e incluso a referencia que fai as emisións tamén está obsoleta, fala dun decreto de 2011 e hai unha directiva nova europea de 2024. Vale, en definitiva, é dicir que o que pedimos nesta moción é arquivar e desestimar este proxecto por todos estes problemas, ademais dos que xa temos dito no seu momento, estes problemas sobre a saúde das persoas e ademais en concreto sobre as propias actividades agrogandeiras. Entón, nós solicitamos que o acordo sería que o Concello de Touro solicita ao órgano ambiental e ao órgano sustantivo que desestimen o proxecto presentado por Cobra San Rafael e procedan a arquivar o expediente por todas as carencias, por todos os vicios e os incumprimentos da legalidade expostos, que acabo de citar eu agora, e sobre todo polo que respecta a non valoración de todos os impactos que sobre a saúde humana causaría a explotación mínima. Un pouco ata aquí o argumento. Sí, algo que dicir? Sí. Vamos a ver, a nosa postura é coñecida, nós estamos a favor do proxecto porque pensamos
por dúas razóns fundamentales que xa levamos exposto en anteriores sesións do pleno na que se trouxo o tema. Non vamos a ser repetitivos nese terreno, pero, bueno, facer hincapié que nós pensamos que realmente é a única alternativa real para solucionar os temas da degradación dos antigos terrenos da mina, con ese plan de restauración que se proyecta, e a parte é fundamental por a creación de empleo que supón e de riqueza. Entón, como xa digo, é a postura que vimos mantendo por convencimiento, e pensamos que sería boa para Touro, para o Concello, para a súa comarca, e entón vamos a votar en contra desta proposta, sin quitar que nós estamos a favor de todas as alegacións que sirvan para mellorar o proxecto, o sea, todas aquelas deficiencias que se detecten nos proxectos. Por supuesto que estamos a favor de que se mellore, pero sempre cando é partindo do supuesto de que o proxecto vaya adiante. Sí, máis? Sí, pola miña parte, suscribo a intervención do voceiro do BNG, son datos, son datos que son reais. Votaría a favor. Sí, réplica? Non quero ser tampouco repetitivo, sobre o que dicía o concelleiro do PP, de que isto vai ser o futuro. Hai solamente dúas cuestións. Unha é, tamén se falou aquí nun pleno anterior, cando trouxemos outra moción sobre se facía un referéndum, non? Que posiblemente quen estaría máis a favor ou contra a mina. Bueno, un dato relevante que foi o 31 de xaneiro, cando se acabou o plazo para presentar as alegacións, se presentaron un torno de 10.000 alegacións contra o proxecto mineiro. Eu creo que é un referéndum moi válido. A empresa falou despois de 6.000, logo un día de 7.000, logo outro día de 8.000, según o día iba cambiando. Nun período de 7 anos, que levan traballando desde o ano 2017. Pois realmente, eu creo que é claramente cal é a cuestión social. E unha segunda cuestión foi esta mesma semana, para que vexamos como, digamos, cales son realmente as intencións da empresa, foi que esta semana a empresa recoñeceu que retirar o recurso que presentara contra a desestimación do proxecto anterior pola declaración de impacto negativo. É dicir, se lle vale. Agora vale a declaración de impacto negativo anterior, valelle. Agora, como ten un novo, se lle vale. É dicir, un xogo de taules, sinceramente. Un xogo de taules, é no que estamos. Se me permiten unha puntualización sobre algún dos argumentos, que ese argumento tan manido de que os terreos mineiros actuais só se restauran cunha nova mina. Este luns publicouse a Estrategia de Infraestructura Verde de Galicia, na cal recolle como espacio a restaurar, en concreto, previa a restauración das biocenoses, é necesario levar a cabo unha restauración do biotopo dado o nivel de alteración que presenta. Bueno, entre os espacios que recolle esta estrategia, pois están as minas de Touro. E ao mesmo tempo están outros terreos que tamén foron obxecto de explotación mineira, nos cales non hai previsible proxecto, incluso hai dereitos mineiros que están caducados, co cal non hai previsión de novas aperturas de explotacións mineiras sobre esos terreos, e que están tamén recollidos como terreos a rexenerar. Por lo tanto, a mina de Touro está como espacio a rexenerar con ou sin mina, o sea que non é... E poñelle exemplos desas explotacións, como as minas de Arenteiro, a de Chao da Touza, a canteira de Montesalgueiro, a canteira da Trapa, a mina de Caldauceira, minas de Xancedo, as minas do Barbanza ou Barilón, entre outros. Co cal, ese relato de que só é posible restaurar a mina con outra mina, pois o propio documento aprobado recentemente pola Xunta, pois o desmente. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? 5 votos a favor, votos en contra? 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Hai un empate, vamos a segunda votación, votos a favor? 5 votos a favor, votos en contra? 5 votos en contra, unha abstención. Por lo tanto, queda aprobado co voto de calidad do alcalde.
Punto 4, robos e preguntas. Ten a palabra o PP. Vamos. A parte das facturas da empresa Trastambre reclamadas a Espiña del Cío segundo o acordo da Xunta de Goberno do 24 de outubro pasado, e pregunto, ten o Concello algunha débeda máis con esta empresa, con Trastambre? Segunda pregunta. Desculpe, facturas de... Trastambre, esas facturas de agua que nun acordo da Xunta de Goberno se lle reclaman agora a Espiña e Delfín que se fa a cargo dese tema. E a miña pregunta é se o Concello ten deudas anteriores a esas facturas que se reclaman. Unha segunda pregunta consistiría, vin aí nos decretos que se aprobaban unhas tasas pola limpeza da ribeira do río Lañas, e a pregunta é en que consisten esas limpezas, en que tramo do río se van a facer e que nos vai a facer. Vemos tamén nos decretos que se dá conta deste pleno a prórroga do presupuesto. Nunha sesión plenaria pasado, o señor alcalde díxonos que estaba estudiando o proxecto de presupuestos, que se presentaría. Pregunto se ten intención de presentalo ou vamos a seguir co presupuesto prorrogado de 2022 indefinidamente. Unha pregunta máis sería aquí, tamén trouxemos outro pleno, unha pregunta en relación ca sinalización do campo de fútbol ali na Goleta, en Loxo, e que se había falado de cambiar a sinalización a campo da Festa, para aí aparece como aparcamento do campo de fútbol. Habíase dito que se iba a facer, pero todavía non se levou a cabo. Non sei se esa pregunta que falaba antes de decretos fago tamén, ahora. Ben, dase conta tamén desa relación de decretos do decreto número 33, no que o alcalde se atribuye a competencia de aprobar o plan de obras. En base, según a exposición de motivos, a imposibilidade de que o pleno aprobase ese plan, e non recolle o alcalde nesa exposición de motivos, nesos antecedentes, non recolle que hai un acordo plenario o día 9 de xaneiro e votado por a maioría dos grupos municipales, 7 votos a favor, ningún en contra, e non recolle o alcalde que se nega a executalo. Como consecuencia deso veo, ni se nega a executalo e tampouco intentou modificalo mediante a negociación cos grupos que habíamos proposto ese acordo. Entón, lévanos a un pleno o día 6 de febreiro, en vísperas, non prácticamente, senón en vísperas da finalización do plazo para presentar a solicitud na Diputación Provincial, e someternos unha nova proposta que prácticamente non ten nada que ver ca que se había aprobado aquí, e aquelo de ou aprobabas ou vamos a renunciar ou vamos a perder a subvención do plan. Nos eso interpretámoslo como unha chantaxe que lógicamente non íbamos a apoiar, e votamos en contra desa proposta da alcaldía o día 6 de febreiro. Trouxenos despois o alcalde sorpresivamente tamén a un pleno extraordinario urxente o día 7 de febreiro, sin modificar nada da proposta rechazada o día anterior, no pleno do día anterior, e agora resulta que para salvar a irresponsabilidade do noso punto de vista, unha irresponsabilidade tremenda da alcaldía, resulta que dita unha resolución, un decreto aprobando, atribuindo esa competencia de aprobar o plan provincial cando sabe perfectamente que as bases do plan recollen que ten que ser aprobado polo pleno, e esas bases non foron impugnadas en ningún momento. Atribúyese aí unha competencia residual que tendría sentido en outros temas, pero neste tema non hai ninguna dúda que a competencia está encomendada ao pleno. Entón, eu pregunto ao señor alcalde si realmente cal é a pretensión dese decreto, porque creo que ten plena conciencia de que eso non vai a prosperar. Ese é o fondo do asunto. Vale, respecto da primeira pregunta, esas facturas de Trastambre son do verán do ano 2023, non hai outras facturas pendentes. Respecto ao pago dunhas tasas a Augas de Galicia por actuación no río Lañas, son debidas a unha declaración responsable,
para actuar, para facer limpeza na zona de captación do abastecemento de auga. Que nos vai executar, pois non temos neste momento contratado pois que nos vai executar. O que se fixeron foron os trámites con Aguas de Galicia para poder facer esa actuación. Respecto da pregunta 3 do orzamento, pois falaremos cos grupos políticos. Respecto da pregunta 4 relativa á sinalización do campo da Festa de Loxo, pois a sinal xa non la serviron, está pendente do colocar, o sea que tan pronto sexa posible, pois colocarase. Respecto do punto 5 do decreto do POS, é bastante sencillo. Parece que o PP, como estivese nun sarillo, no cal ora di que está de acordo cas obras, no pleno manifestou que está de acordo cas obras, ora di que son as obras do alcalde e que entonces non está de acordo. Entón, o primeiro que se teria que aclarar é se está de acordo ou non cas obras, ou se é que está de acordo cas obras, pero que non está de acordo é que as faga este goberno. O mellor é o que é, que ten toda a pinta. Estamos de acordo cas obras aprobadas o día Si totalmente de acordo cas obras aprobadas por 7 votos o día 9 de xaneiro. Non pode interrumpir. Sí, alcalde, pero estaban provocando se me está dicindo que un día di unha cousa primeira chamada a orde. Primeira chamada a orde. Estou escoitando, sin problema, estou escoitando. O público non pode intervir, os concelleiros non poden referirse ao público. Vale, segunda chamada a orde, a terceira teño que expulsalo. É competencia do goberno traer, neste caso, o plan de obras ao pleno. E así se fixo. Solo hai un plan de obras, que é o que presentou o goberno no pleno, porque é quen ten a competencia. Poderás estar máis de acordo ou menos de acordo ou en total desacordo con ese plan, pero é o único plan que hai, porque a ese plan nin na comisión informativa nin no pleno se trouxo alternativa ningunha, nin se propuxo alternativa ningunha. Creo que quedou claro na exposición que fixo o alcalde que había toda a vontade de escoitar pois se había algunha proposta de modificación das obras incluídas nese plan, de sustituir unhas por outras. Eso é así. Polo tanto, plan solo hai un, que é o que trouxo o goberno, e contra ese plan pois non houbo aportación nin achega ningunha. Pode gustar máis ou pode gustar menos ou pode non gustar nada. Xa digo, en intervencións súas do PP no pleno, pois recóllese que o PP está de acordo cas obras. Tamén di que non vai entrar a valorar as obras. O que pide é que dimita o alcalde para votar a favor das obras. Co cal, a lógica é aplastante e non ten outra lectura. O PP está de acordo cas obras, pero non está de acordo en que as faga este goberno. Así de simple. Que fixo o goberno por responsabilidade? Bueno, pois ante a imposibilidade de podelas aprobar no pleno, porque o PP pois votou en contra do plan, non presentou alternativa ningunha parcial ou total ao plan, senón que votou en contra do plan, pois ante o prexuízo económico que suporía para o Concello pois perder estas obras, pois o alcalde aprobou este plan por decreto e así lle foi trasladado á Diputación.
valor ten para vostede o acordo do día 9 de xaneiro? Ten algún valor? Digo, estuvemos aquí con fuegos de artificio, que valor ten ese acordo adoptado por 7 votos? E ningún encontro que nin vostedes votaron en contra. Non está no seu turno de intervención, non está no seu turno de intervención, por lo tanto, os improperios fora do turno de intervención non van ser recollidos nada. Non lle faltei respeto para nada, que improperio. Estou preguntando que valor ten vostede un acordo plenario aprobado por 7 votos. Que valor ten para vostede? Non está no uso da palabra. Turno para o BNG. Imos ver, eu tiña tamén unha pregunta referida que quería facer precisamente no turno onde se dou conta dos decretos, que era referida precisamente a este decreto, non? Que pareceme dunha responsabilidade absoluta o que vostede acaba de facer, non? Despois do esperpento que nos fixo pasar, convocándonos a 2 plenos con un plazo de menos de 12 horas, ás 8:30 da mañá, para estar aquí ás 10:30 da mañá, como se non tuveramos máis cousas que facer que estar esperando a que nos chamen ás 8:30 da mañá, para presentar exactamente o mesmo proxecto que presentara ás 12 horas antes, é unha tomadura de pelo en todo regla. E todo o que está vostede dicindo agora, de responsabilidade, de que se votas a favor ou en contra, por certo, que o BNG astivo se dixo nós non vamos a tumbar, todo eso non o fixo antes de presentar o proxecto. E iso é o gran problema e é o gran pecado original no que vostede ten. E iso ten que recoñecelo. E é incapaz de negociar absolutamente nada, é incapaz de mover unha sola posición das que vostede asume, e entón os proxectos do POS, se traen aquí un día ás 9 da noite para aprobarlo, para ter que enviálos o día seguinte, antes das 3 da tarde, son proxectos que hai que diseñar, que hai que elaborar, claro, ao mesmo tempo sabes que é un proxecto pechado. Iso non hai ninguna posibilidade de modificar nada, iso sabémoslo todo. Entón, no pleno do 9 de xaneiro, o concelleiro do BNG dixo, como hai unha proposta do PP, hai unha emenda do concelleiro non escrito, nós estamos de acordo con algunhas, con outras non, propoñemos, está na acta desta acta que acabamos de aprobar, propoñemos unha xunta de portavoces para chegar a un acordo. Era así de simple, non se fixo. E todo o que non se fixo, quixo facer despois en un plazo de 12 horas. E o máis grave, que se a pregunta, vostede non cree que se está usurpando as funcións do pleno? Vostede por decreto dicindo, xa que vostede non aproba, eu. Pero nas bases da Diputación está claro, certificación do secretario conforme se aprobou no pleno. Hombre, pero, de verdade, eu creo que, por que non fixo vostede antes de todo o que está facendo ahora, por que non o fixo antes? Esa é a pregunta. Por que non o fixo antes? Por que? E agora, claro, vostede agora está, literalmente, claro, non sabe como salir desta atolladera, porque a ver como lle explica a vostede que é o que goberna. Como lle explica a vostede que tendo os votos que ten, tendo o voto do bloque, porque o voto do bloque é gratis, sabe ben, é gratis, porque o demostramos cada vez aquí, é gratis, non nos vamos tumbar 1 millón de euros, é gratis, pero non podemos tragar todo, pois vostede, tendo eso, a ver como lle explica a xente que vostede foi incapaz de chegar a un acordo, simplemente porque non se propuxo chegar a un acordo, porque non falou con ninguén, vostede, como alcalde, o máximo responsable, non falou con ninguén. Entón a pregunta é, por que vostede agora usurpa as funcións porque non fixo o traballo que fixo? Esa é a gran pregunta. Claro, terá que dar conta desta responsabilidade supina, como dixo un outro día, vostede é un kamikaze, os kamikazes suicidábanse eles, vostede é un kamikaze que suicidou o Concello. Bueno, esta é a primeira. Cal é a pregunta? A pregunta é se vostede non cree que está usurpando as funcións do pleno con ese decreto. E iso incluso ten responsabilidades. Indo as preguntas en sí, eu quero facer unha pregunta sobre por que non se colocaron as farolas en Prevediños que solicitei 2 veces no pleno, que é unhas pouquiñas que van da última casa da estrada que vai desde a C240 hasta a iglesia, que hai un tramiño que non hai casas, pero que se vai á iglesia, que non hai farolas. Se autoxen aquí 2 veces, nunca se me dixo que non. Resulta que van se poñer farolas en Prevediños e esas farolas non se poñen. Cando anduveron ali facendo, poñendo farolas polas casas, e non se poñen. Cando veo 2 veces ao pleno, que nos parece de verdade unha cousa increíble. Non sabemos cal é a razón pola cal non se colocaron. Cando, repito, anduveron poñendo farolas en Prevediños, hombre, por favor. E veo aquí 2 veces. Bueno, unha pregunta. Unha segunda pregunta é sobre, que vai sobre, unha segunda e máis que unha, vai sobre a tramitación dos expedientes en litixo que ten o Concello, non? Que tan aficionado é. Como está esa penalización que se solicitou á empresa de adxudicataria dos servicios das actividades deportivas que desestimou unha vez que foi
foi adxudicataria do servicio, pois deixou de prestalo, simplemente non se denegou para a súa prestación. E como está tamén esa solicitude de 41.000 euros a Hermanos Couto Fandiño por esas obras esas obras que fixo de mellora de abastecemento en Touro, que como se entregou fora de plazo, pois perdeuse unha subvención de casi tamén desta cantidade, non? E que se lle fixo ahora un expediente, abreuxe un expediente non de 41.000 euros, non? Entón, como está iso, se a empresa respondeu, como respondeu. E logo, respecto da auga, ainda que se preguntou aquí, pero eu que tamén quería preguntar respecto a ese outro litixo que se ten, que a empresa concesionaria da auga, polas facturas deste ano, 2024, non? Que o Concello lle reclama a empresa concesionaria, porque a empresa concesionaria solicitoulle a esta empresa, precisamente, que é o que está estambre, non? E a factura pasou ao Concello, entón, como está esa tramitación? E respecto a isto tamén, que non sei, ao final, se é moi ben que foi a contestación que se dio ao PP, se esa factura que se debe do 2023, esos 100.000 euros que preguntaron por ela o pleno anterior, non? Do ano 2023, se esa factura se pagou, se esa factura está reclamada, como está ese proceso? A quen? Non? Como está exactamente? Está pagada ou non está pagada? Está reclamada ou non está reclamada? Vale. Outra pregunta é por que non se executou o acordo plenario, foi tamén do 9 de xaneiro, sí, de colocar unha pancarta no Concello contra mí. Se fixo, non se desfixo. Caladiños. Esa é a pregunta, por que non se colocou? Foi un acordo plenario, non? E outra pregunta é como estou botando un pouco de conta, por exemplo, no mes de decembro fixeronse 4 xuntas de goberno, 4 xuntas, non sei se é pola extra, foi pola extra tamén, se fan xuntas extraordinarias igual que se teñen as pagas extraordinarias, porque son xuntas de goberno que duran cada unha delas exactamente 35 minutos. Non teño ningún problema con xuntas de goberno, o que me parece é que vostede, que durante 4 anos na oposición falaba continuamente do despilfarro enorme, con algunha razón, en moitos casos non había razón, que facía o anterior goberno, resulta que no período de 2 anos vemos que a situación non mudou. Fanse xuntas, xa digo, xuntas de goberno 4 nun mes para aprobar, mas para nada urxente, porque non había nada urxente, cando é unha ao mes ordinaria. E, por suposto, claro, pois, e todas as dietas, que non pase ninguna dieta sin pagar, claro, e falamos de ao ano, o seu salario, mas case outro tanto nese tipo. Claro, se vostede por un lado perde 1 millón de euros, por outro lado, pois non ten ningún problema, que non quede, digamos, se hai que tomar café no coche, hai que curar as dietas, non, como se vostede considera lógico esa forma de actuar, e cando despois se cobra por prácticamente todos os servicios que se fan. Eu non me gusta moito andar con estas, andar medindo o dedo, pero claro, estamos falando de unhas cantidades considerables, e facer 4 xuntas de goberno nun mes, para non aprobar ningún tema urxente, e non é unha vez, porque 3 xuntas de goberno fanse moitísimas veces, para cobrar, eu realmente non encontro ninguna lógica, máis alá de que evidentemente unha serie de persoas cobran dietas por existir. Entón, esa é un pouco unha pregunta de reflexión que teño para conocer. E nada máis, son as que teño. Vale, respecto á pregunta ou a recorrente do plan de obras, non vou ser eu quen faga públicas conversas e negociacións entre o goberno e o BNG. Comigo non houve ninguna, por favor, non me minta, con vostede. Vale, non ten, é dicir, estou falando do goberno, non estou falando do alcalde, estou falando do goberno, polo tanto, si houve conversas do goberno co grupo do BNG e co voceiro, igual que as houve co PP, e non teño ningunha dúbida de, decir, pois, do que me traslada, pois, neste caso, os membros do goberno, neste caso, o concelleiro de obras e tenente alcalde, das conversas, das negociacións e do acordo, e do que falaron das obras, non teño ningunha dúbida. Ninguna dúbida. Polo tanto, é máis que do que desde o BNG se trasladou na comisión informativa é que
evidentemente con matices, incluso con discrepancias na prioridade de certas obras das incluídas no plan, non se trasladou desacordo en absoluto. Está errando o tiro. Non se non é o BNG, Está errando o tiro. No. Se me vai botar a culpa, No, vai botar a para culpa nada, o BNG non tomou pola Pide que non interrumpa. Vale, non interrumpo máis, No, por favor, tamén lle pido a vostede que non enrede. Non enredo, simplemente é que as conversas entre o goberno levadas, neste caso, polo Tenente de Alcalde e Concello de Obras co BNG, pois foron fructíferas e a mí o que se me traslada e non teño absolutamente ningunha dúbida é pois a conformidade cas obras propostas no conxunto. Polo tanto, de que esa historia de que non se conversou, que se chegou aquí con un plan así feito polo alcalde, non, para nada. Para nada. Vale, polo tanto, para nada. Segunda pregunta, relativo ás farolas, esa liña esa de farolas en Prevediños, pois, bueno, é necesario naquela marxe da carretera pois, facer unha limpeza da marxe, porque, bueno, obstaculizan claramente a proxección da luz e, bueno, temos unha das actuacións porque temos que falado, pois que hai que executar pois tan pronto sea posible, pero previa limpeza desa marxe, o cal poñeremos en contacto co propietario dos terreos a ver se execute esa limpeza. Respecto á pregunta 3, o goberno, que dá a impresión, de maneira que os pon, que como se o goberno fose policía das empresas. Non, o goberno o que trata é de que as empresas asuman o compromiso que teñen no seu contrato. Polo tanto, cando incurren en situacións que son prexudiciais para o Concello, pois o Concello exerce o que se dita no contrato e cando é necesario, pois aplica as penalidades que correspondan. E respecto desa empresa de actividades deportivas, aplicousenselle as penalidades que establece a Lei de Contratos do Sector Público e pagou o importe que se estableceu. Respecto á pregunta 4, a empresa presentou alegacións e solicitouse un informe á dirección de obra. Estamos pendentes de recibir ese informe. Respecto á pregunta 5, estamos pendentes de recibir informe dos servicios xurídicos da Deputación, do traslado dese expediente. Pero sobre que en concreto? Pregunta, non quero interrumpir. Sí. Quero dicir, pero a ver, que se pregunta exactamente cal é o problema? A ver, a situación é que unha empresa que proveu de auga o servizo de abastecemento, pois que foron peticións feitas pola empresa concesionaria, actuou a petición da empresa. Iso é do ano 23. Somos do ano 23. Actuou por encargo da empresa concesionaria, sin embargo, facturoulle ao Concello. Bueno, pois o Concello entende que corresponde á empresa concesionaria pagar esa administración de auga e non ao Concello. Entre outras cousas, porque é a responsable integral do servicio, mas ao mesmo tempo entendemos que tamén hai un enriquecimento, habería, se paga o Concello, entendemos que podería haber un enriquecimento ilícito en canto que o Concello está pagando unha auga, estáse suministrando unha auga potabilizada que non ten coste de potabilización. Por contra, así ese suministro se fixera do río, pois tería un coste de produción
e que, sin embargo, a empresa está cobrando aos usuarios pois, o precio normal, co cal hai, por así decirlo, hai un aforro evidente de costes na produción de auga por parte da concesionaria. Entonces, douse traslado dese expediente aos servicios xurídicos da Diputación para que informen, en función pois, do informe, que pois pagarase ou non se pagará, basicamente. Mira, unha cosa, que outro día no pleno fiz esta pregunta e contestou un momento preguntándolle, eu pedinlle aclaración sobre se o Concello pedira ou non pedira auga, se fora a empresa concesionaria que pedira os camións de auga ou fora o Concello. E dixo vostede que non fora o Concello. Depois dixo, Pantón, non foi, e vostede dixo, bueno, en parte sin parte non, algo así. No. O Concello non tuvo nada que ver. No. Fai un ano, nada. No. Ninguén do Concello pideu auga. No. Ni falou ca empresa. No. A pregunta 6 é relativa tamén a suministración de auga no verán do 24, non? Na cal... Sí, é unha situación distinta, na cal no verán do 24 é o Concello quen fai os pedidos de suministración de auga. Aquí, entonces, polo tanto, esas facturas pagou o noso Concello, porque é o Concello, foi o Concello quen fixo os pedidos de suministración de auga ante a negativa pois, da empresa concesionaria a facelo. Entón, para que non houvese desabastecemento, os pedidos fixos o Concello. Lóxicamente, facíase o seguinte procedimento, faise o pedido e faise a proposta de gasto correspondente en base ao orzamento. Esas facturas, pois, está a proposta de gasto e están pagadas. Agora ben, desde o Concello tamén, o Goberno entende que hai, en certa maneira, pois, en parte, un enriquecimento ilícito podría haber por parte da empresa porque se está suministrando auga sin coste de produción e a concesionaria está a vendendo. E por outro lado, pois, a concesionaria xustifica esas perdas de caudal en canto que as empresas e instaladores de fibra óptica pois que produciron unha serie de averías na rede e que a perda de caudal foi debido a eso e que por eso en gran parte houve que repoñer. Entendemos que eso é unha incidencia que ten que asumir a empresa. Eu preguntei como estaba o procedimento, sempre contestaste outras veces noutros plenos. Foi reclamada e douse traslado tamén aos servicios xurídicos da Deputación. E contestaron? Non. Será a pregunta. Respecto da pancarta, foi recibida hoxe e está o paquete sin abrir. Abrirase, comprobarase e colocarase. Respecto á pregunta 8, bueno, relativa a que houve 4 xuntas de goberno no mes de decembro. Bueno, o mes de decembro ten unha peculiaridade respecto do resto dos meses. Entonces, o 30 de decembro convócase unha xunta de goberno para aprobar as facturas que entran hasta ese día. Entonces, esa especificidade do mes de decembro é así. O sea que, por norma, vai haber sempre unha xunta de goberno a maiores do resto. Por outro lado, vostede fai referencia a que non había asuntos urxentes. Bueno, non había asuntos urxentes para o goberno, pero había un asunto urxentísimo para un negocio importante do Concello, no cal pois había un plazo axustado para conceder unha licencia e que non se podía demorar a outra xunta de goberno e na anterior, isto foi a terceira xunta de goberno do mes,
e na anterior xunta de goberno non estaba toda a documentación e non podía esperar a última xunta de goberno. É unha licencia por un importe cercano a un presuposto, unha obra por un presuposto de execución material cercano a 1,5 millón de euros. Esa licencia, pois, e daí foi o motivo de convocar unha xunta de goberno extraordinaria, que foi a terceira xunta de goberno do mes. A xunta, falo de memoria, noutra xunta de goberno previa urxía aprobar unha serie de contratos, como era a renovación do alumeado do pabillón, porque tiña que estar axudicado e a obra realizada, pois, vale, para que non hoese impedimentos para celebrar o torneo de fútbol sala solidario de Nadal. E creo recordar que na xunta de goberno previa, pois é na que se aproba o expediente de contratación desas obras. Por tanto, así, sin afondar máis de memoria, creo que lle dei conta de por que as 4 xuntas de goberno do mes de decembro. De todas formas, aproveitando, tamén lle digo, mire, no mes de xaneiro celebrouse unha sola xunta de goberno. No mes de febreiro, estamos a día mediados de febreiro, ainda non se celebrou ninguna xunta de goberno, vaise celebrar probablemente a semana que ven, e é moi posible que en todo o mes de decembro só se celebra unha xunta de goberno. Co cal, de febreiro, co cal, o de traer ese relato de que en febreiro, por circunstancias, se celebraron 4 xuntas de goberno e trasladalo como se fose a norma todos os meses non é certo. Non é certo. O ano pasado, sí, 3. Bueno, máis. Ata 3. Boa noite, levantamos a sesión.